Moita farra, queremos rock and roll. Bueno, outro ano máis estamos na 13ª edición do Revenidas. 3 días de festa, rachada, sardiñada, comida, actividades para os cartivos e máis concertos. Que empece a festa. Nunca temos presa, nin ganas de marchar. Solo queremos festa e nunca parar de bailar. Somos festivaleiros. Somos festivaleiros. Somos festivaleiros. Somos festivaleiros. Esta é a nosa historia, viaxar de aquí pra lá, buscando nosa vida sin deixar de disfrutar. Bueno, pois comezamos este programa de Z Música con Brincadelia. Brincadela Trup, dice. Brincadelia Trup. Ok, perfecto. Unha nova banda que se presentou no decembro pasado na Malatesta. Como reaccionou a xente a esta nova banda? Bueno, na Malatesta foi así a nosa presentación e de momento pois a xente reaccionou ben. Influía que tocabades na casa ou...? Sí, home, eso sempre, tocar na casa sempre axuda, non? Pero bueno, xa todos os músicos que formamos esta banda, pois vimos de outras bandas xa bastante coñecidas, entonces pois xa aparte dos nosos amigos que nos foron a ver, pois tamén nos foi a ver pois xente que xa nos conocía máis ou menos, sabes? Bueno, o voso segundo concerto foi fai 2 semanas no Feito a Man en Compostela tamén. Como foi? Aí xa houbo máis xente, bailou máis xa xente? Sí, bueno, en el Feito a Man arrasamos, tío. En la plaza. No, realmente sí que estuvo muchísimo mejor que el anterior concierto en la Sala NASA, porque bueno, había allí, se juntó muchísima gente, moitísima xente, tal. Realmente o pasamos moi ben, viuse que tiñamos unha certa evolución xa de un concerto ao segundo, xa tiñamos Bueno, bastante evolución. Pero van uns meses de Moito diferencia peregrino tamén. Moito peregrino. Turigrino chamáballe. Turigrino. Moito turigrino. Bueno, hoxe é o voso terceiro concerto. Que agardades do Revenidas? Que agardamos de Revenidas? Non agardamos nada, porque cando agardas algo sempre te podes levar unha decepción. Nós vamos aquí, vamos a pasalo ben, nada máis. Tamén podes non esperar nada e levarte unha alegría da hostia. Tamén podría ser, pero na miña experiencia eso pasa moi poucas veces, eh. Todo esto, no fondo, naceu na rúa. Todo esto naceu nas rúas. Naceu aí, a pé de rúa. Alí foi donde eu coñecín a este home de aquí, o señor Brincas, Brinquiñas aquí presente. De aí ven o nome do grupo. Sí, en parte sí, en parte sí, en parte sí. E pois éramos músicos de rúa en Compostela e levábamos tempo, pois cada un facendo o seu estilo, facendo a súa música, e por unha serie de casualidades, coincidencias, pois nos acabamos coñecendo e acabamos formando un grupiño, pero un grupiño solamente de rúa, non? E co tempo e a ineptitude política de algunhas personas, pois todo eso rematou, non? E a situación en Compostela musicalmente agora está mellorando, pero hubo unha temporada que estaba moi mal. Íbache preguntar agora pódese volver a facer arte na rúa. Non como vai igual 2 anos ou así. Sí, bueno, paso palabra, pero sí, mellor está, a situación cambiou considerablemente, certo. Pero nada, e aí foi cando coñecín aquí a este artista e cando cerramos esa etapa, bueno, coñecín tamén aquí a este home, grandísimo máster, Ginés Canario de Canario, desde Canarias. Canario de Canarias. E nada, e pois a partir de aí fomos cambiando, non? E evolucionando, como decías antes, e xa pois, apareceron estes homes de aquí, todos de uns xeitos bastante peculiares e improvisados, e temos o que temos ahora. En todos lados donde leo algo sobre vos poñedes o de ritmo triturador. De onde ven esto? Bueno, sí, o de ritmo triturador que en euskera se dice ritmo birrindularekin. Vén de, bueno, da miña etapa así dos festicultores, que eu sempre como arenga para a xente, por sempre decía poder balcánico ritmo triturador, porque os festicultores, bueno, realmente tiñan un ritmo moi triturador. E como nós na nosa banda Está o batería dos Cesticultores tamén, e pois el é o que fai o ritmo triturador. E realmente a nosa música é así, porque a xente queda triturada despois de vernos. <laughs> Sí, o sea, é unha mezcla un pouco, bueno, ska, reggae, algo de balkan, bueno, rap, samba, bueno, música para... A min sempre me gustou facer música para que a xente bailase. Entonces definimos o noso estilo como ritmo triturador. Moi ben, vades escoitar un ou dous temiñas deles, pero a xente pode ver algo voso online, en internet, seguirvos nalgún lado. Que fala o canario, por seguro. Sí. <laughs> Home, sí, pues en YouTube, en Facebook, ponen Brincadelia Troupe y les aparece ahí, bueno, fotos, algunas cositas de ensayo, de lo que hemos hecho en los festivales. Y bueno, aquí salen las cachas de Antón. Un poco de porno light, un poco de porno light podes atopar En la promo de Revenida, yo les recomiendo que, aunque pase el festival, que la vean, porque es digno de ver. Salen dos circunstancias importantes ahí <laughs> pertenecientes a esta banda, que son las nalgas de Antón. <laughs> Bueno, e concertos así a curto plazo? Bueno, xa che digo, estamos este ano nos pillou así un pouco, sabes, entre formar a banda e preparar, nos planteamos máis preparar, xuntarnos, xuntar a xente e preparar un directo, non? Entonces o directo casi está preparado e ahora pois estamos un pouco nunha etapa de promoción de ese tipo para o ano, sí que realmente será o noso ano forte. Entonces, algunha cousiña hai, pero bueno, ahora xa está terminando o verán, entonces o inverno vamos a fundamentar en gravar algunha cousiña, en a facer algunhas salas, temos algún concerto por aí, na Arca de Noé en Ourense, cousiñas así. Sí, o 5 de novembro tocamos aí, que aparte eu son de aí desa zona, e bueno, eso, faremos algún concerto en salas pequeniñas, e gravaremos algo para principios do ano que vén, pois xa empezar fuerte. E bueno, a ver que tal sale aquí o Revenidas. Malo será, oh, aquí sempre festa, sempre hai, e cada ano máis xente. <laughs> Bueno, pois quedades eso, con un ou dous temiñas para coñecelos e despois xa nos decides que tal. Licor de ervas polas miñas venas, destila ledicia o meu corazón. Eu son de terra dentro, fumegan as tellas. Eu son de terra dentro, alí donde nace o sol. Dis que o meu pequeno con fol de veneno, como un pau de punta e non quebra nunca. Digo a modo medio rejo que jarda sempre ten. Eu non aforro un peso, por eso me vai ben. Non, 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 vou dando yo todo, vou non, non, non. Vou dando yo todo, vou non, non, non. Vou dando yo todo, vou non, non, non. Vou dando yo todo, vou. Quero voar polo aire para poder bicarte, para poder mirarte, eu quero queimarme contigo, queimarme contigo. Di que a música é un deus, digo yo eu. Di que a música é un deus, digo yo eu. Bartolo, la croqueta bante, grecha estarás con foto fragel rock. París, Bartolo, la croqueta bante, grecha estarás con foto fragel rock. Ateneo, Maica, ruta en por Atlántico. Funky na borriquita, reggae no camaré, ao teu modo vivendi en Compostela. Non, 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 vou dando yo todo, vou non, non, non. Vou dándoyo todo, vou non, non, non. Vou dándoyo todo, vou non, non, non. Vou dándoyo todo, vou. Heite de ver Compostela hoxe, heite de ver, moito te retorces, heite de ver Compostela hoxe, heite de ver, moito te retorces, heite de ver Compostela hoxe, heite de ver, moito te retorces, heite de ver Compostela hoxe, heite de ver, moito te retorces. Arriba ese! Brincadeira, arriba ese! Brincadeira, arriba! Brincadeira. A nosa dignidad, a nai que nos dá forza para bailar e brincar. Somos la peña mochilera, queremos amosar que a música e cultura non ten por que molestar. Na carpa dos concertos xa se empeza a cheirar, apagáronse as luces, o reggae empeza a soar. Teño lume no meu peito. Seguimos en Revenida, estamos aquí cos Poetarras que veñen de facer o seu concerto, abriron o festival e hai que dicir, eles van dicir que non, porque son xente modesta seguro, pero que nunca miramos un grupo tocar ás 8 da tarde e encher así o torreiro da festa. Como vos sentides despois de ver que a xente en vez de estar de botellón, ven pa aquí a ver a Poetarras? Pois pa nós é un triunfo increíble porque <laughs> estábamos falando, incluso vendo pa fora e non había ninguén, en plan falando de a quiniela, a ver, canta xente haberá de 0 a 5, de 0 a 2, e ver iso abarrotado, para nós é o sea, adrenalina pura e pasámoslo, de feito falamos que foi curtísimo o concerto para nós, que durou nada e nos pasamos do tempo, xa cho digo todo, foi xenial, xenial. A verdade é que molou, bueno, nós a vos temos visto moitas veces, de feito tocastes moito este ano, non? Estades tocando en mogollón de festivais, non? Que pasa aí? Hai ganas de que Poetarras vayan aos festivais ou que? <laughs> Pola nosa parte, sí, no, a verdade é que foi tamén unha sorpresa pola nosa parte, non esperábamos ter tanta acollida este verán. E estamos tocando prácticamente unha ou dúas veces por semana, incluso tres. Esta semana levamos tres, non? Entonces, moi ben, a verdad, increíble. Este verán está sendo moito tute, pero a verdad disfrutando moitísimo, porque aparte de tocar, pois ter esa acollida por parte do público que cante, que baile, que este atento, que este aí contigo no escenario, é unha maravilla. Sí, porque a xente canta as cancións, fai as coreografías con Bosco, sodes o grupo do verán este ano ou non? A ver, Poetarras grupo do verán. <laughs> Tedes que facer a canción do verán, entón, cal é a canción do verán do Poetarras pa este ano? A ver. Sí, eu creo que chove en Galicia, iso que non choveu nunca, pero ves que a xente que a sabe está entregada, as mans arriba, a min especialmente, preguntáronme outro día que, bueno, a nós unha entrevista cal era que tiñamos especial cariño, dixen que iba por momentos, pero que agora mismo era esa precisamente, porque eu, a min mesmo pásame, eu vou pola rúa e vou asubiando en plan a canción e digo, son estúpido porque asubío a miña propia canción. <laughs> Entón hasta ese punto digo, pois ten que ser pegadiza. Veña todos! Chove en Galiza, en algún sitio máis. É a noticia que abre os telexornais. Chove en Galicia, en algún sitio máis. O dan a brasa polas redes sociais. Tiñas plans pra ir de fin de divertida, pero unha ciclo senes explosiva vaino estragar. Marcha luz na aldea como alternativa, só che queda subir á vila e. Buscar algún enchufe ao que te poidas conectar en algún sitio máis. É a noticia que abre os telexornais. Onde hostia chove? Chove en Galicia, en algún sitio máis. Pola la brasa, polas redes sociais. Dalle, Dani! Boa noite, traio parte que non enteiro. Cóntolles a predición marítima primeiro. Mar de fondo do noroeste con ondas de 5 a 7 metros, vento do nordés, forza 7 a 7,5. Alerta laranxa no litoral, refachos que ata 100 km por hora poden acadar cota de neve por debaixo dos 1000 metros, pra que Feijóo non teña que ir moi lonxe a esnifar. Ceos nubosos dende primeira hora da mañá, con precipitacións intensas. Teñan paciencia porque por uns días seguiremos baixo a influenza dunha borrasca tropical. Temperaturas moderadas, se collen o coche teñan coidado nas estradas. Esta información meteorolóxica foi patrocinada por Unión Fenosa. Boa noite, deica mañá. Galiza, en algún sitio máis. É a noticia que abre os telexornais. Chove en Galicia, en algún sitio máis. Pola la brasa, polas redes sociais. Galiza Ceibe, Poder Popular. É o que din todas as cancións de ska. Chove, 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 chove no Grove. Chove, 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 chove na casa do Grove. Cuando los ángeles lloran, cuando los ángeles lloran, chove na Galiza. Cuando los ángeles lloran, cuando los ángeles lloran, Santiago Bema. Moitas gracias, sodes a hostia. E para cando non sei se tedes pensado facer iso, pero para cando un disco, un LP de Poetarras, 20 cancións, número 1 de ventas, iso vai pasar, número de ventas seguro, pero ídelo gravar ou non, ides sacando temas soltos e Bueno, imos, bueno, a falalo polo menos sí, o que pasa é que agora a xente vén e pide discos, dicimos, estamos en internet solo de momento, pero que agora mesmo non hai tempo físico para facer, nin para sacar cancións, que antes un fin de semana, que aproveitamos fin de semana para gravar cancións, sketches que tamén temos, pero que agora tocamos fin de semana e entre o traballo e a nosa vida cotidiana e laboral, pois é imposible facer algo máis que non sei ir a tocar e claro, estamos aí, pero bueno, eu por min, claro, adiante, a ver eles si queren, pero claro que sí, por min facer un disco aínda que sea autoeditado. Bueno, e xa para rematar vamos facer unha pregunta seria tamén, hai que preguntar algunha cousa seria. Bueno, non sei se sabedes o problema que tivo o SES esta semana pasada en Mondariz, que sei que non gustou. O Gabriel o Pensador, que vai tocar aquí hoxe tamén, no seu momento cando empezou, tivo censuraronlle os temas porque quería matar tiña un tema que era matar ao presidente do Brasil e non lle gustou ao presidente que o quixese matar. Vos tamén tivestes no seu momento algunha que outra historia. Que pasa? Porque o tema do Gabriel foi no ano 90 e pico, quero dicir, pasa o tempo e seguimos aí, sigue habendo esas tonterías de que eso, que non se permita a un grupo expresarse, digamos, e decir súas ideas. Que opinades ao respecto deste? Non é que siga pase o tempo e siga pasando, non é que ademais agora coa lei mordaza ben sabemos que está pasando aínda máis e pasará máis. Vanse encima de calqueira que de algunha outra maneira se saia do establecido. E, pois, como din os punkis, ahora mismo sí que todos somos sospeitosos. Sí, non queda outra. Hai pouco pasounos unha cousa, podémola dicir, porque ademais foi pública, saíu nunha noticia que tocamos en Cerdedo, dixemos unhas palabras en contra da fusión de Cerdedo e Cotobade, que se está nese proceso de fusión, e logo saíu unha noticia na que dicía que a organización pedía disculpas pola crítica non autorizada de Poetarras á fusión. Que como, dende cando teñen que autorizar a alguén para facer unha crítica? E que non procedía a mesturar a música coa política, que como, sabedes a quen chamastes? Somos Poetarras, quero dicir, era absurdo, pero bueno, siguen pasando estas cousiñas que dis ti, en que ano estamos, non? É o que Imos un pouco para atrás nese aspecto, quizáis ou non. Pois, sodes un pouco novos pa miralo, igual pa ter perspectiva, pero imos pa atrás. No, pero incluso mirando en perspectiva, eu lembro cando comecei a escoitar rap, por exemplo, en as letras de rap sempre houbo frases, eu que sei, eu lembro unha frase dunha canción de Tote King Xota que dicía algo así como mataría a cada niña que lleva unha pulsera de mi país en su muñeca. Ninguén o tomaba coa literalidade de que iba a facer iso e ninguén se ofendía. Claro, a día de hoxe esa frase pódese acabar no trullo perfectamente. Entón, eu creo que nos estamos hipersensibilizando, que estamos entrando nunha dinámica do políticamente correcto, da autocensura incluso, e non sei a onde nos vai levar, pero a ningún sitio bo. Sí, pois, bueno, máis nada, vamos deixar aquí. Deixámosvos cun temiña deles, xa sabedes, xente hipersensible, ben pensante, políticamente correcta, tapar as orellas porque aquí vai un tema dos Poetarras ao vivo aquí en Revenidas. Ante la invasión de extranjeros, vamos Rafa, los españoles primero. Es el vecino el que elige al alcalde y es el alcalde el que quiere que sean los vecinos el alcalde. Eu non son narcisista, pero interésame moito máis aquilo que escribo que aquilo que leo. Eu non son imperialista, pero que haxa un país no cu do mundo que non teña as nosas tradicións, paréceme que está moi feo. Eu son ecoloxista, pero haberá que deforestar Vilagarcía e abrir buracos novos no ceo. Eu son un artista, pero o que fago non se entende se non lees a explicación que hai debaixo da obra no museo. Yes, of course, Of course, of course, of course, of course. But maybe. Ahora está cheo, ahora sí. Bueno, seguimos no Revenidas, estamos con Juancho Escalari e a Rude Band. Hace 3 años viniste a Galicia en el Derrame Rock, por lo que vi todo fueron temas de Escalariac, básicamente, en aquel entonces, ¿no? Sí, bueno, era temas de Escalariac y algo de Cluba, que fue el siguiente proyecto que hice, que era de mezcla de ska con rockabilly, pero bueno, un poco repaso de trayectoria y presentación como Juancho Escalari. Como Juancho Escalari. Ahora ya, pues 3 años después, ya hiciste un Verkami, ya nuevo disco. ¿Qué tal reaccionó la gente a estas nuevas canciones? Bien, positivo, es con una nueva banda, con la Rude Band, una nueva etapa, una nueva estación, es la Rude Estación y bueno, la verdad que guay, contento con el nuevo álbum, lo hemos rodado bastante y ahora estamos ya preparando cosas nuevas. O sea, dentro de poquito igual tenemos algo nuevo. Sí, de hecho esta gira, que es el Special Roots Tour, acabamos de grabar un single además muy especial, porque es una gira muy, muy especial, que además ha recorrido 3 continentes y lo grabamos en Londres con un productor que se llama Liam Watson, en formato el single en vinilo, en un estudio vintage, una cosa así diferente para ir renovando también ideas y bueno, también potenciando un poco los recursos, porque bueno, ya es una trayectoria un poco larga y bueno, queremos probar también cosas diferentes, ¿no? Bueno, pero del ska no os vais, quiero decir, aparte no. Si os vais una banda tan mítica de ska y demás. No, de ska no me refiero al estilo, el estilo sigue siendo, es la marca Escalari, que ahí se mantiene el sello, tiene ska con diferentes pinceladas, siempre fijándonos un poco en los orígenes del ska, pero también mezclándolo con estilos de hoy en día y con, bueno, con esos mensajes también, ¿no?, de actualidad que también le dan esa pincelada de personalidad al proyecto, ¿no? Y hasta aquí la ruda estación. ¡Ay! ¡Ay! Ruda estación. ¡Ay! Ruda station. Vamos a escuchar ese tema nuevo hoy, ese single. Sí, claro, escucharemos la cara A y la cara B del single, escucharemos también temas de Rude Station, escucharemos repaso de trayectoria de Escalaria con los mejores hits, o sea, yo creo que será una buena noche. Bueno, quería preguntarte porque vi que no usaste Verkami una vez sola, sino que también hiciste un libro a raíz de eso. ¿Qué opinas de esto del micromecenado, tal y como está la cosa hoy en día? Bueno, yo creo que es una alternativa interesante, ¿no? Y además, bueno, pues sí que tengo una trayectoria, pero bueno, de hecho el inicio de como Juancho Escalari es empezar también algo nuevo, ¿no? Y para empezar un nuevo proyecto yo creo que es interesante también para probar a la gente, al público en sí, si, bueno, quiere tirar adelante un proyecto, ¿no? Si mola este proyecto, si es interesante, si puede tener, bueno, proyección, de alguna manera es como presentarse antes de tiempo, ¿no? Antes de arriesgarte y de lanzarte ahí a una aventura discográfica que en sí tampoco sabes por dónde va, ¿no? Porque hoy en día las discográficas, pues bueno, ya no apuestan tanto como antes y bueno, yo creo que es una manera diferente también, una apuesta diferente de hacer las cosas, ¿no? Empezando también por abajo y bueno, poquito a poco, ¿no? De quien te sigue, aparte, ¿no? Exactamente. No, aparte me imagino, tú cuando estás con una productora igual tienes más cortadas las alas, por decirlo de alguna manera, ¿no? Esto te ayuda a ser más libre de algún modo. Sí, hombre, evidentemente, así pues tú eres el dueño en sí de tu proyecto y bueno, la verdad que yo creo que es una manera interesante de hacer las cosas. Cada momento y cada etapa tiene sus maneras diferentes de hacer las cosas y bueno, este era el momento y yo creo que fue interesante, la gente además se enganchó bien con el proyecto, por lo tanto yo creo que fantástico. Y para la gente que no puede estar hoy este fin de semana aquí en el Revenidas, ¿tiene así fechas para veros en tiempo relativamente corto? Pues esperemos que a partir de Revenidas, porque mira, hemos estado como casi 3 años esperando para volver a Galicia y yo creo que a partir de ahora tiene que ser ya, bueno, a ver si Espero que el año que viene presentemos también nuevo álbum y esperamos venir también aquí a Galicia a presentarlo, ¿por qué no? Bueno, pues os quedáis con un temita de ellos y a disfrutarlo. Nesterovi, Tavarishi, Ita Revoluci. Nadie se acuerda del 17 a principios del siglo XX, cuando el vodka despertó en una revolución. Se sació la sed de la pobre gente, buscaban su solución. La dura resaca hizo frente a aquella revolución. Tabarisi! Osasuna Revoluci! Hasta hace poco era muy lucida esa bandera. En las fiestas bebíamos vodka y nunca probamos el ron. Aunque ahora brindemos por esta Cuba que derrama un dulce aguardiente, hoy recuerda y ten muy presente aquella revolución. Tabarisi! Nastarabi! Из народа vasco, за водку и нам не противен и рам. Стыдно тех, кто хочет ударить за на здоровье, товарищи, Osasuna y la revolución. Parisi!